Seguimos adiante, máis protagonistas que chegan a da Radio de Santiago de Compostela en nuestra área de influencia longa e extensa que chega a Arzúa, a Melide, a Palas de Rei, en fin, todo para esa contorna, para a Galicia interior. Non é a primeira vez que nos visita, pero sí que hai novidades, sobre todo co Día do Comercio Local, que se vai celebrar no Concello de Arzúa nestes días. Tamén falaremos do encendido do Nadal que se está vivindo pois en toda Galicia, en todos os rincóns, pois nestes días. Tamén o comercio que se empapa coa decoración e demais. Begoña Balado, concelleira de Turismo, Comercio e Obras no casco do Concello de Arzúa, benvida de novo a este estudio. Moi bo día, Álvaro, gracias. Eso, sempre que ves por aquí é que hai novidades, entón. Día do Comercio. Teño por aquí que acaba de chegarme este cartace, Día do Comercio Local, un comercio aberto todos os días, unha frase para aqueles que estén vendo a retransmisión en Facebook Live, que isto é economía circular, pero dito de outro xeito, o que gastas aquí queda aquí. Que isto é algo moi recurrente e que é unha verdade 100% verdade. Día do Comercio Local, concelleira, con moitísimas actividades. Por onde comenzamos? Sí. Cando se vai celebrar e que ten por aí metido este programa? O Día do Comercio Local vense celebrando en Arzúa desde fai xa varios anos. Este ano, decidimos de algún xeito ampliar ese 8 de decembro, que é o Día do Comercio Local, que coincide co Día de Feira, das nosas feiras quincenales, que ademais coincide o domingo. Entón este ano decidimos ampliar un poquinho máis o que son as actividades e ampliálas a 2 ou 3 días máis. Entón, por exemplo, os tickets regalo van ser efectivos xa desde esta semana, desde martes desta semana que ven. Vale, o sea, que se alonga un pouco a celebración do comercio, ¿no? Do Día do Comercio. Este ano temos unha sorpresa que, decir que ampliamos o presuposto nesta área este fin de semana, podía do comercio local, e máis tamén pas demais actividades que despois che vou explicar, vale. Que van a estar activas durante todo o período de Nadal. Este ano temos unha actividade que é unha sorpresa, que estamos seguros que lle vai encantar a todos. Sorpresa que se poda adiantar algo? Claro que sí, que xa ademais está xa está aí no cartel e demais. Imos ter un carrusel, sí, que vai estar o día 5, 6 e 7 na Praza da Vila. Vale. Queremos que é moi importante, porque é unha actividade que lle vai gustar moito aos nenos, van ter acceso ao carrusel, sí, a xente que merque no comercio local, evidentemente. O sea, que mercar no comercio local vai ter como premio o poder subirse e disfrutar do carrusel. Vale, un engadido, vale. Vai quedar, moi bonito, na Plaza da Vila vai estar exposto. 5, 6 e 7 de decembro. 5 e 6 e 7 de decembro. Toda a ponte. Vale. Este ano intentamos que se ampliara un poquinho máis o Día do Comercio Local, que non fora solamente o día 8 de decembre. É o día principal, o día 8 de decembre. Logo vimos ter actividades. Tamén queremos decir de aquí, darlle as gracias aos locales, os comercios que este ano ampliamos. Anotáronse para participar neste día máis dos que estaban o ano pasado. Por aquí no folleto que seguramente teredes por aí polo Concello, en todos os lugares, pero hai un montón deles, Un montón deles, e queremos na hostelería 4, porque antes non estaban, e agora sí que están. Non estaban. Florencio, Bar Plaza, Ameixa, Pizzería Boulevard, e depois haberá degustación de callos por aquí tamén, en fin, o Día do Comercio Local que volveremos de novo a o carrusel, diferentes actividades, charanga, música, hinchables, xogos e demais, pero o importante que durante todo o ano, aínda que o Día do Comercio Local sí que vemos un comercio moi activo. Outro día organizábase un showroom moi exitoso, que xa falan da segunda edición. Sí, eso foi unha iniciativa da Asociación de Empresarios. Efectivamente, o sea, que é un comercio moi activo. Estamos activando. Logo, decir que o Día do Comercio Local, que van ter todos
van a estar, pues eso, repartido por todos os sitios, a animar a todo o mundo que participe e que se veña a Arzúa a comprar en Arzúa e que a xente de Arzúa, pois que merque en Arzúa, porque, como decías ti ben, o que se compra en Arzúa queda en Arzúa. Por lo tanto, ese fin de semana vai ser moi activo, porque vai estar a Roldalla, outra agrupación musical que do noso concello, vai haber charangas, vai haber actividades, sobre todo o domingo, que é o día principal, que é o día de feira. Quero dicir, domingo, tanto o día do 8 como o día 22, o día da lotaría. Bueno, pois interesantes estas propostas. Que máis nos podes contar con isto do comercio? Eu xa che vou contar, eu vou che contar así as que levo na miñas áreas. Sí, que levas comercio, áreas. Entonces, claro, contarche solamente na área de cultura, pois por suposto que hai moitísimas actividades, que, bueno, é o compañeiro Xosé Luis García quen leva esta área, pero contoche así un poquinho as miñas, que, por exemplo, o que imos facer o día de feira, que é o día 22, estamos programando unha actividade que estamos seguros que vai ter moitísimo éxito, que vai ser a primeira papanolada de Arzúa, que consiste nunha ruta ciclista con todo o mundo disfrazado de Papá Noel. Os nenos, os pais, creemos que é unha actividade pois eso, moi activa, moi bonita, na que vai a participar tanto xente da vila, pois xa non é unha carreira en sí, pero sí unha, bueno, en bicicleta, unha ruta todos que vai ser caracterizados de Papá Noel. Exactamente. A ruta vai, parte da ruta vai ser por o propio pobo, vai ser un pouco complicado, porque claro, estamos falando de que feira é unha feira das máis importantes, que o 22. Sí, o 22 de decembro é a feira, xunto con algunha do verán, de maior volume de visitas. Claro. Todo o mundo, además, coincide que as compras fortes de Nadal, todo o mundo aproveita, pois, eso, para vir a Arzúa e comprar os agasallos e demais. Produto de calidade que hai nese mercado e toda a contorna do multiusos. Pois que interesante. Isto é a primeira vez que se fai, non? Sí, a primeira. Queremos, bueno, que sea así un inicio para que no tempo, pues, que se quede e que o sigamos institucionalizalo e que cada día, pois, cada ano, pois, sigamos a facer esta actividade. Onde se irá, por exemplo? Hai que inscribirse previamente? Hai que inscribirse, imos sacar esta semana que ven bueno, todo as inscripcións, as bases e demais, pois animo aquí a que se anote todo o mundo, para a semana, pois lunes ou martes xa saberemos, xa máis información para anotarse, nenos e pais, pois para que disfruten dunha ruta que vai ir por a ruta das corredoiras, un anaquiño, e logo tamén polo propio casco urbano. Bueno, pues interesante, primeiro ano que se realizará esta ruta en bici de Papá Noel, xa de cara ao 22. Claro, estamos nun mes moi de comercio, moi de turismo, moi de moita de moita historia. Que máis temos? En que máis está a traballar a concelleira? Ahora mesmo estamos a traballar nunha campaña que levamos a cabo ano pasado, que tuvo moitísimo éxito, as tarxetas. Trátase de que se sortean 50 tarxetas de 50 e de 100 euros. Consiste en que toda a 50 de 50 e 50 de 100. O que merque no comercio local, por unha compra mínima de 30 euros, ten que depositar o seu ticket, que xa lle darán información aos propios comerciantes, bueno, nunha urna que logo o día 16 de xaneiro será o sorteo desas tarxetas. Co noso secretario, bueno, pues como notario, non? Como notario que dá fe de todo que que o ano pasado foi moitísima participación. Me comentabas ali en Arzúa, oye, increíble a xente que mercou no concello, que mercou aquí. Esta campaña vai empezar. Se trata diso, vamos. Claro, trátase diso, de que merquemos no comercio, que se anima a xente, pois, que si xa o está facendo, a mercar no noso comercio local, non? Que é moi importante ese comercio de proximidade. Vai empezar esta campaña, que tamén iremos informando a partir da semana que ven, todas as bases o demais, será como a do ano pasado, simplemente que o ano pasado os propios comercios
que estaban implicados levaban os tickets ao Concello, íbanos depositando. Pero este ano... Era un pouco máis engorroso, pode ser? Claro, este ano cada local comercial vai ter a súa furna, é todo moito máis doado. Entón, esta campaña vai empezar a partir do día 11 deste mes. Vale, 11, vale. Unha vez que pasa o Día do Comercio con todas as actividades que nomeamos, xa nos metemos coa campaña da tarxeta, que son 50 vales de 50 euros e 50 de 100 euros, o entendible? Non, son 10 de 100 euros e as outras de 50 euros. Vale, perfecto. No, que está moi ben, que podes saírche a compra un detalle. Os gañadores se darán a coñecer o 16 de xaneiro, non? Me dis? O 16 de xaneiro. Teremos os sorteos desas tarxetas, que será unha tarxeta dunha entidade bancaria, que con esa tarxeta fai un compromiso, vai firmar cada un que lle toque a tarxeta, ten que firmar un compromiso de que vai mercar na propia vila, e cada un deles, pois, eso, terá unha tarxetiña dunha entidade bancaria, e con esa tarxeta, pois, pode mercar. Temos que, claro, estas son as campañas de dinamización que sempre se fixeron, pero que a día de hoxe teñen moitísimo máis sentido de vida, porque, bueno, pois a comodidade, de mercar dende o sofá, a comodidade de que traian a casa, en fin, temos unha serie de vantaxes comerciais que así o ven, pero claro, que estamos descoidando os nosos veciños e veciñas, emprendedores, pymes, autónomos e autónomas que abren o seu comercio local, que aproveitando sempre, pero máis nestas datas, temos que facer non o esforzo, senón a recompensa de acudir ao noso comercio local, ese do noso veciño e veciña, e facer as nosas compras, porque o que gastas aquí queda aquí, que é unha frase moi chula, a verdade é que penso que define moito que esa economía que se mova e que quede dentro da Arzúa, que quede en Arzúa. Que quede en Arzúa. Bueno, Día do Comercio Local, que xa arranca o 5 xa nuns días, durante toda a ponte, co día grande, o día 8 de decembro, que é o día de feira, e sempre que ves por aquí, e sempre que nos vemos por Arzúa, a feira de Arzúa está de moda. Está de moda, que sí. O vexo en primeira persoa, podo falar en primeira persoa, pero está de moda. Comer o pulpo, comer o pulpo en Arzúa, o día 8 e o día 22, está de moda. Está de modísima. Sí. O sea, que quedas en espazo, como que dentro de pouco, como non reserves, que non podes, que é increíble. Sí. Por que está de moda? Por que collo está de moda, está vindo toda a xente. Que sempre estivo, a xente da comarca está vindo a comer o pulpo Arzúa, é moi bo porque, a ver, non só se activan as feiras do pulpo, e máis a feira en sí, porque a xente que ven comer o pulpo tamén dá un paseo por Arzúa, unha volta, e sempre vai mercar no noso comercio. Supoño que estará bo tamén. Eso influye, que estará bo, influirá positivamente. E o pulpo, por suposto que está riquísimo. Rico, a estas horas xa entraba un bo pulpo destes que se dan na feira da Arzúa. Hai algo que, bueno, que se está coñecendo estes días, é que na feira do pulpo acabamos de facer unhas infraestructuras, o sea, de acristalar toda a feira do pulpo, pois eso, porque para facelo máis, que estou segura que bueno, desde máis aquí, cómodo, ¿no? Desde aquí invitamos a todos a que vayan comer o pulpo Arzúa e que vexan, bueno, pues como está o entorno da feira do pulpo ahora mismo, porque o vimos de acondicionar todo o espacio da carballeira, da madeira, e máis todo eso, pero tamén o recinto mismo onde se poñen as casetas do pulpo, pois acristalamos todo. Vale. O certo é que está todo o mundo... Evita un pouco o vento, ¿no? Está máis cómodo. Era algo que solicitaba todo o mundo, o sea, que non lo decía do propio Concello. Entonces, bueno, pois eu aproveitei cunha subvención que nos deron a miña concellería, desde a Axencia Perdón, estou mentindo porque aquí xa estou confundindo. Hai varias partidas. Neste caso, pois é unha da Mancomunidade, é un convenio que temos firmado a Mancomunidade do Camiño Francés, os concellos, bueno, coa Axencia de Turismo de Galicia. Entonces, cada concello, pois temos a posibilidade de invertir nese convenio que firmamos nunhas partidas.
Sobre todo, teñen que ser, pois eso, para incentivar o tema turístico, o comercio, como este caso, non? Como este caso. Da propia feira, ese rincón da feira onde hai as pulpeiras, as pulperías e demais. Tamén falabas outro día, Edil, de facer unos murais, non? Ou como era? No, nos propios... No, son uns vinilos que vos colocar... Bueno, estamos diseñando... Con imaxes bonitas de Arzúa, referentes á feira, ademais, para que non se... que nunca que perda a luz que ten, non? Porque ahora mesmo dá moitísima luz para a Feira do Pulpo e a xente que vai comer ali o pulpo pois está moi encantada porque lle gusta, bueno, o ambiente, queda todo moi acolledor. Non podemos poñer uns vinilos que sean moi oscuros porque van sacar esa luz, pero sí que estamos diseñando uns vinilos, bueno, que xa vos enseñaremos e que xa todo o mundo pode ver cando vai a comer o pulpo. Teño ganas. Concelleira, claro, as feiras de Arzúa que marcan moito dinamismo, son 2 días moi importantes todos os meses. Hai outros concellos limítrofes que teñen unha feira semanal e demais. O Concello de Arzúa pode valorar isto de mudar unha gran tradición, que son os días 8 e 22, e facela máis habituais, incorporar novas datas, ou é algo que non se valora a priori? Digo polo grande éxito que están tendo as feiras en Arzúa. Están tendo as feiras moito, sempre foron as feiras de Arzúa super importantes. Sempre eu creo que, bueno, non nos estamos barallando en cambiar de datas, por suposto que non, porque están asentadas desde hai máis de 50 anos, é toda unha historia a Feira de Arzúa dos 8 e 22, eu creo que sería un erro cambialas, en ningún momento nos barallamos cambiar as datas. Ni facelas semanais, nin cambialas. En ningún momento, ahora mismo non nos plantexamos, pero para nada, non. Sí, como estamos nun momento moi bo, quizáis un pensa que facendo os máis habituais gañaríamos, pero igualmente facer un mercado, pois sí que nos abrimos a posibilidades a estudialo, de facer un mercado, pois aparte das feiras quincenales, por suposto, que non se moverían en ningún momento, pois ao mellor pois facer un mercado os sábados. O domingo sería inviable porque está asentado o mercado cada domingo en Melide. Sí, certo. Pero bueno, non hai posibilidades que ao mellor pois a valorar o mercado. Pero que sempre sumarían, non? Sempre sumarían. As do día 8 e 22. Sí. Bueno, pois diferentes, xa que estamos no contexto de reformas, que é certo que informamos os nosos ointes tamén nos boletíns radiolidersadeo.com de que xa se estaba adecuando esa zona da feira, esa carballeira próxima ao centro de saúde. Tamén hai outras obras que tamén se falaron aquí, como a Fraga do Rei, como a Calexa, e tamén a reforma do Parque Anaquiro, en Arzúa. Pois como van esas obras? Porque sempre se di comeza, pero de momento non comenzaron. Bueno, acaban de comenzar algunhas a multiuso, o arranxa do multiusos, que claro, xa que estamos falando de feiras, pois o multiusos é un recinto importantísimo para o queixo e para os mercados, porque se fan ali os mercados. O sea, os mercados das frutas, da carne, dos produtos frescos. Está vendo unha reforma en que sentido? No sentido todo de cambiar toda a reestrutura estaba moi deteriorado. Estaba moi tocado, moitos anos desde que se fixo por primeira vez, non se volveu a reformar e agora sí que estaba, porque leva moita tralla este multiusos, entonces estáse reformando pois totalmente todo o pavimento. Perfecto. E depois o parking de abaixo que xa está aberto, non? Xa está aberto. Está aberto. Coches, vamos. Abreuse xa fai uns meses porque estaba paralizado, bueno, por motivos de seguridade, sí que se cerrou durante a pandemia, pero ahora volveuse a reabrir xa uns meses. O multiuso é unha das obras, pois son moi importantes, que están no centro de Arzúa e son moi importantes por eso, tamén para o mercado, non? Para os mercados. Afectará as actividades que poda ter o Nadal, que algúns dos actos se facían neste multiusos? Algúns dos actos, pois igual sí, porque algúns dos actos que facemos, que temos que están previstos facer agora no tema do comercio local, como a entrega de premios e demais, vanse a facer desde a Plaza da Vila, porque ahora mesmo ali non se pode facer porque están en obras. E afectará tamén a algunhas actividades que estaban previstas no Nadal, tanto de cultura como de turismo, como tal, sí que van a afectar. Mudaránse e recemos para que faga bueno en chova. O galla. Tamén a segunda fase de Fraga do Rei, tamén e o Parque Anaquiro, como está isto? Pois mira, a segunda fase da Fraga do Rei vai empezar, pero xa van a empezar as obras a primeira semana despois de Reyes, xusto de
das vacacións do Nadal van a empezar a facerse unha obra, pois, por temas administrativos, pois leva un atraso, temas administrativos, estivemos bastante tempo sin interventor, houve un cambio, bueno, eso do personal do Concello, por eso se están retrasando varias das obras que están plantexadas desde aí, incluso, bueno, pues desde aí o Parque de Anaquiro, por exemplo, é unha subvención da Diputación dun convenio co Concello de fai 3 anos, imagínate, desde a outra legislatura. Prácticamente todas elas como multiusos tamén, é unha obra que estaba xa retrasada, non? Das que falamos a Fraga do Rei exactamente igual, son obras que veñen de antes, que por motivos pois eso, administrativos externos a moita influyen os factores administrativos que pasou, que agora xa está todo en orden, xa igual que a Calexa, ao Parque de Anaquiro, como ben ti dixeches, van a empezar xa. Perfecto. Pero xa. Pois xa de xa. E xa por último, que nos vamos quedando sin tempo, Begoña Balado, como digo, a responsable de Comercio, Turismo, Obras no Casco do Concello de Arzúa. Algo me enterei, isto de ser de Arzúa, pois, entón, pois vou uno corroborar coa concelleira. Nas xornadas de Reis, o día 4, algunha actividade concreta que pode haber no Concello de Arzúa e que penso que para os melómanos dunha xeración nos vai a gustar moito. Escoitei ben, entón? Sí, xa sabe que hai moito paxariño por Arzúa. Xa che digo que sabes ti moito, Álvaro. Estamos organizando desde a Concellería de Turismo pois unha actividade que a min, polo menos encántame, sei que lle vai encantar a xente de Arzúa, que imos facer un pequeno festival de música dos 80. Dos 80-90, está, estamos así. Onde será? Na Praza da Vila? No Parque? Na Praza da Vila tamén. Festival ochentero. Un festival ochentero. Estamos organizando, aí perfilando como imos organizar. Gustaríanos que fora todo o mundo disfrazado, pois eso, dos 80, 90. Sería moi interesante. E, é unha data que é un sábado, además, vai ser un sábado. Vai coincidir víspera de Reis. Sí, víspera da Carva, vai haber moita xente que vai estar comprando, un tipo de, vai ser tarde noite, co cal, tamén creemos que vai incentivar tamén a actividade comercial da vila. Sí, tamén, estamos nunha data tamén de Reis, como ben apunta a concelleira, festival dos 80 e 90, que aqueles que temos xa uns anos, nos vai gustar moito. Supoño que será con actuacións en directo, o sea, festival. Vai ser un festival cun grupo musical dos 80-90 que siguen activo. Que non me vai decir calé, claro. Non. Non, porque pero é importante. Non vai a ser, porque estamos aínda co tema e non queremos, iso que a mellor, non sei se é ese mismo grupo, pero que estamos con ese tema. Vale, que ten moitos éxitos. Sí. Que forman parte da nosa vida. Igual non tanto o grupo, que sí, que é moi conocido, pero máis as cancións que van tocar. Vale. Non vai ser un grupo en sí que toque cancións. Entendo por onde pode ir. Vale. Pero como igual muda algo de aquí ata lá, pois xa vos teremos informados, porque estamos aínda con 4 de xaneiro, aí estarei en primeira fila. Begoña Balado, graciñas por vir a falar de comercio, de todas as actividades que non son poucas para a dinamización do comercio, celebrando o Día do Comercio, e tamén falando do Nadal, falando deste festival de obras, de turismo. Se pode desexar bo Nadal ou... Eu creo que sí, que xa empezamos todos. Cando se encende todo o lucerío en Arzúa? Está previsto xa, pois eso, o día 5 pola noite. Está previsto ese día. Chegando. Pois nada. Pois graciñas por vir ata aquí. Begoña Balado. Moitas grazas a vos. Grazas.